Ola de novo, que tal? Os clientes danlle un aprobado raspado ás compañías telefónicas no que ten que ver ca atención comercial e técnica que lles ofrecen. É un dos datos dun estudo que presentaba hoxe a Unión de Consumidores de Galicia sobre que queremos afondar neste preguntoiro. Para iso conversamos con Miguel López. Miguel, boa noite. Hola, moi boa noite. Benvido. Dicía que os clientes dañen un aprobado raspado ás compañías telefónicas. Tradicionalmente, son estas compañías as que motivan máis queixas, non, dos consumidores. Visto este estudo, enténdese. Sí, enténdese. Tradicionalmente, o sector das telecomunicacións adoitou ser o que xeraba tanto máis reclamacións como máis consultas por parte dos usuarios. Se ven no caso concreto de Galicia, temos que facer unha pequena paréntese no último ano e pico, porque seguramente os espectadores xa teñan moi claro que estamos a falar das compañías de electricidade que por un tempo tamén quixeron cobrar o seu especial protagonismo en materia de queixas. Fálenos un pouco deste estudo que se presentaba hoxe. Dicía que a valoración global, un aprobado raspado, non? Para as compañías en asistencia técnica e comercial. Bueno, a primeira conclusión deste estudio, que se me permites, pues quería comentar que se trata dun estudio realizado pola Asociación ADECES, coa que levamos anos colaborando, e que, bueno, un pouco coa idea de aunar esforzos e converser sinerxias, queríamos pois aproveitar os recursos e os traballos de cada un de nós para poder difundilos dentro do ámbito da nosa competencia, dos nosos territorios, para que podamos informar debidamente aos usuarios. Neste caso, a pesares de que se aprobado é moi raspadiño, temos que salientar a primeira das conclusións en termos xerais, e é que a calificación é mellor, é dicir, melloramos con respecto ao ano anterior, e se mellora moitísimo, por exemplo, se facemos unha evaluación, unha comparativa con 2 anos atrás. De feito, isto pon de manifesto que os operadores de telecomunicacións, por unha banda, no que ten que ver a atención comercial, son conscientes da necesidade de tratar ben non só o actual cliente, senón ao potencial cliente, e de feito as cifras melloran significativamente, e con respecto a servicios de asistencia técnica tamén é importante porque incide naquele aspecto que permite conservar o cliente no caso de que surda calquera tipo de incidencia. Pero a pesares de todo iso, como moi ben apuntas Inés, ese 5 pelado realmente raspadiño e que pon de manifesto que queda moitísimo por facer todavía. Fixeron efecto, non, estas reclamacións presentadas ante as asociacións de consumidores, porque é certo que falando ca xente todo o mundo percibe que hai intención de mellorar nalgúns aspectos por parte das compañías. É por estas queixas ou porque o mercado obriga? Por ambas as dúas cousas, creo. Efectivamente, o motivo principal quizáis poida estar na propia competencia que hai no mercado. Desde que se liberalizou o servizo de telecomunicacións, realmente podemos falar, desde a nosa perspectiva, ao menos, de competencia un pouco máis real e máis efectiva nos últimos 2-3 anos. Nos dicimos isto porque para nós non é sinónimo de competencia o feito de que existan moitas empresas, porque realmente nos falamos de competencia máis pensando no momento en que temos disponibilidade de servizos diversos e temos máis opcións. O que nos estábamos atopando realmente pois era un mercado de telecomunicacións na que prácticamente tiñamos dous tipos de operadores, por unha banda, ou dous operadores claramente diferenciados polos servizos ou as infraestructuras sobre as que se baseaban estes servizos, e polo demais unha sorte pois cada vez máis numerosa de operadores móviles, moitos deles virtuais, outros operadores que entraron en escena, pero utilizando infraestructuras do operador dominante. A conclusión pois, é que atopábamos prácticamente o mesmo tipo de servizos, incluso con unha menor calidade que a que nos podía ofrecer a competencia, e as únicas diferencias radicaban quizáis un moi pequena diferenza de prezo. Hoxe os produtos están quizáis converxendo máis hacia paquetes conxuntos de distintos servizos, como pode ser telefonía fixa, móvil, internet e mesmo televisión, e quizáis no prezo donde se poden atopar unhas diferencias un poquinho máis interesantes. Pero o usuario, ao final, é consciente de que o prezo non o é todo, e que a calidade é un factor moi significativo, moi importante a ter en conta, e que ás veces aforrar 1, 2 ou 5 euros no que se paga mensualmente pode non ser o suficientemente interesante se vamos a tardar pois, moito tempo en resolver unha reclamación, moito tempo en resolver unha incidencia de tipo técnico, etc. En que aspectos melloraron as compañías, sobre todo en que seguen coxeando? Pois melloraron en aqueles aspectos que poderíamos cualificar un pouco como máis subxectivos, é dicir, aqueles que teñen un pouco que ver coa propia impresión que ten o consumidor cando fala cos teleoperadores. Un dos maiores problemas cos que nos viñamos atopando pois era unha falta de cooperación por parte do propio teleoperador, que parecía un pouco alleo ao que eran os desexos ou as necesidades dos usuarios. Agora o que se puido observar é que mellorou dunha forma moi importante.
a formación dos propios teleoperadores e a información que facilitan tamén mellorou de unha forma moi significativa. Pasamos, e temos que dicilo así con toda a crudeza, daquelas situacións a que moitos dos operadores tiñan unha determinada información en pantalla e moitas das veces non tiñan non só capacidade, senón a mellor non tiñan sequera acceso a unha información máis polo miúdo que lle permitira realmente ao consumidor coñecer con detalle a oferta. Agora do que se trata é efectivamente de ofrecer unha información máis completa que intente evitar futuros conflitos, é dicir, por aquilo de que se poida informar indebidamente, incorrectamente ou que se podan silenciar datos importantes sobre o produto ou o servizo que se quere contratar. Neses aspectos a verdade é que mellorou dunha forma moi significativa. Logo por operadores, hai operadores que tiñan algunhas carencias moi importantes, como podía ser o servizo de asistencia técnica e que temos que dicir, como é o caso da Galega R, que mellorou dunha forma moi significativa nos resultados tanto nos propios obxectivos, senón como aqueles que tamén nos puidemos observar. Sí, porque vese ao longo de todo o estudo que hai diferenzas entre as compañías, non? A todos os niveis, en todos os aspectos que se analizan. Sí, a verdade é que se temos que falar de algún operador que suspende dunha forma bastante clara, pois prácticamente en todos os parámetros que foron obxecto de análisis, por a veces a compañía Orange é a que obtén os peores resultados, pero en todos os campos, é dicir, non é unha cuestión anecdótica de determinado elemento ou parámetro que fora obxecto de análise, todos eles realmente pois levan a unha mesma conclusión. Isto que pon de manifesto, pois quizáis o que viña dicindo hai un momento, que ás veces cando a diferencia entre operadores pon o punto, pon o énfase no prezo, moi probablemente iso acabe conlevando pois unha merma ou un deterioro da calidade. E efectivamente estudios como este, o que acaban poñendo de manifesto, efectivamente pois é iso. Falamos de atención ao cliente, falamos de servizos técnicos, pero que moi probablemente acaban influindo nese binomio calidade-prezo que probablemente, bueno, pues moi próximamente, daremos a coñecer como colofón un pouco este traballo tan intenso que levamos desenvolvido este ano en materia de operadores de telecomunicacións. Están a elaborar dende a Unión de Consumidores de Galicia ese estudo que coñeceremos o mes que ven, non? O mes que ven, sí. Non se pode adiantar nada. Pois a verdade é que estamos todavía confrontando datos, porque é bastante complexo, non o tanto a parte da calidade, porque cando falamos de calidade neste estudio, que históricamente, xa teño que decir, porque vamos a pasar da 11ª edición, é fácil analizalo, sobre todo desde que a legislación obriga aos operadores de telecomunicacións a incluir nas súas páxinas web información sobre os parámetros de calidade. É dicir, a que antes era moi complicado saber cal era o tempo medio que tiñan para atender unha reclamación, para solucionar unha avería, para provernos de liña de acceso á telefonía ou a internet. Agora eses datos é obligatorio que estean publicados nas páxinas web e que sexa ademais fácil de localizar baixo o epígrafe calidade de servizo. Que se nos complicou moito? Pois coñecer precisamente a outra parte do binomio, que é o prezo. Antes era moito máis sinxelo porque as ofertas dos operadores pois basicamente respondían a tres tipos de produtos. Tiñamos telefonía fixa por unha banda, podíamos ter internet, ou como moito aqueles primeiros produtos que eran telefonía, que era internet, no que incluía as chamadas, normalmente as chamadas nacionais gratis. Agora estamos incluindo paquetes de servizos que incluen telefonía móvil, como decía hai un momento, ou tamén televisión. E con unha variedade, ademais, de volume de chamadas, de volume de SMS, de volume de datos, que fai moi complicado atopar ofertas que sexan o suficientemente homoxéneas como para poder comparar o prezo. E esa é a parte precisamente na que estamos traballando, intentando, ademais, cinguilo a un espacio de tempo moi concreto para evitar precisamente que ese cambio continuo que hai no mercado sobre tarifas nos impida facer ese traballo. Bueno, se os clientes toleamos, cando queremos comparar ofertas na Unión de Consumidores, que ten que, pois iso, afondar máis, xa imaginamos cal será o proceso, non? Non é fácil, non. Falando de internet, hoxe coñecíase este estudo sobre compañías de teléfono, hai unhas semanas presentábase outro informe sobre operadoras de internet feita pola Asociación de Internautas, se non me equivoco. Bueno, mellor nota que as das compañías de teléfonos, pero tampouco para tirar bombas, non? No, en materia de operadores o mesmo en operadores de telecomunicacións, pero centrado no servizo de internet, realmente o que queríamos era trasladar os datos do estudio moi ambicioso, porque se realizaron máis de 12 millóns de test por parte dos panelistas da Asociación de Internautas, coñecer basicamente cal é a realidade, entre o que se nos publicita, o que se nos ofrece e o que realmente temos. Poderíamos dicir que, como conclusión así fundamental, que cando falamos de acceso a internet a través de liña de servizos ADSL,
os usuarios galegos, bueno, casi no conxunto do territorio español, estamos a recibir unha media do 68% da velocidade que contratamos, non? Efectivamente, millora dun xeito significativo con respecto a anos atrás, pero ainda así temos que plantexarnos ata que punto sigue sendo, ou se pode seguir permitindo, que se nos dean 68 cousas de cada 100 que pagamos. Pero a maioría xa asumimos, non? Antes de ter ese contrato, non? Ese é o problema, verdade? Que parece que é algo que xa temos que asumir como algo inherente ao propio servizo. É certo que vai mellorando moito cando as cousas, sobre todo polo avance das tecnoloxías, pero, bueno, cifras, ademais, que melloran dunha forma moi notable cando cambiamos de tecnoloxía. É dicir, se falamos, por exemplo, de cable, ou mellor todavía, se falamos de fibra óptica, as velocidades realmente xa podemos dicir non só que realmente respetan casi o 100%, sino que incluso en algúns casos, en segundo velocidades publicitadas, chegaronse a obter datos de máis do 100% da velocidade contratada. Recíbense moitas queixas na Unión de Consumidores por este asunto ou somos conformistas, como dicía? Eu creo que xa non é tanto conformismo, realmente o consumidor galego está cada vez máis informado, creo que ten moito que ver non só, evidentemente, o papel das propias organizacións de consumidores. Hai algo moi importante que é o traballo que se está desenvolvendo, neste caso desde a Administración de Consumo. Ao longo dos últimos anos, a Administración de Consumo en Galicia creo que traballou arreo na defensa dos usuarios, creo que podemos presumir de ter unha lei, ademais, moi novedosa, moi avanzada, con respecto ao que pode ser outros territorios do Estado, e que quizáis ten a clave do seu éxito que está baseada na experiencia das reclamacións, dos milleiros de reclamacións e milleiros de queixas que os consumidores galegos foron presentando ao longo dos anos. Seguimos sendo unha comunidade na que non se reclama, creemos, todo o que se debería, pero tamén temos que dicir que cada vez somos usuarios que consultamos máis, o que imos a facer, informámonos previamente con moita máis frecuencia, de sorte que evitamos, a medida do posible, que poidan surdir conflictos nun futuro. Dicíamos antes que telefonía, copa moitas das queixas que presentan os consumidores, electricidade, nese momento crítico, que outros asuntos suscitan as queixas dos usuarios galegos? Pois, precisamente, a principios de ano realizamos un pequeno estudio, bueno, non tan pequeno, porque quizás é porque na dinámica de traballo da nosa organización gustanos realizar estudios con mostras o suficientemente amplas ou representativas. De feito, non adoitamos facer nunca estudios con menos de 700 enquisas, normalmente nos movemos cerca das 1000 para o que é o territorio da comunidade autónoma. E lle preguntamos precisamente aos galegos cal eran os problemas que eles consideraban que había en relación co oído do consumo, e os dous primeiros postos, como moi ben acabas de dicir, estaban ocupados polas telecomunicacións e o sector eléctrico, pero nos sorprendía moito que en terceiro lugar e por primeira vez en moitos anos aparecía a alimentación. Foi tan preocupante atoparnos esa referencia que quixemos afondar un pouquiño máis e, de feito, presentar un estudio no que presentamos a semana pasada, na que analizamos o etiquetado de produtos. Era complicado saber un pouco por onde empezar ou por onde collelo, porque non era tan sinxelo como irse a un supermercado e decir, bueno, imos a coller este ou aquel produto. Decidimos analizar as marcas brancas, as marcas de distribución, porque a día de hoxe se ocupan máis dun 43% do que é a cota de mercado, e nos permitía analizar unha análise bastante reducida en relación ao que é o conxunto de produtos que están disponibles no mercado, ter unha visión de conxunto bastante significativa sobre como se está cumplindo en materia de información. Aquel estudio que decía de primeiros de ano poñía énfase sobre todo no aumento do precio dos produtos alimenticios, por unha banda, e outras cuestións relacionadas co propio etiquetado. De aquí, perdone que empecé quizáis a falar sin que a xente diga, ahora diremos verdades, pero por que nos estaba a contar isto? Sí, sí. Porque esa era a segunda cuestión, problemas relacionados co etiquetado e a dificultade todavía para entendelo. Por iso quixemos analizalo. E fixemos un estudio no que analizábamos dúas cousas. Por unha banda, se as marcas de distribución que podemos atopar na meirande parte dos supermercados e hipermercados de Galicia estaban a cumplir coa legislación, e temos que rotundamente analizar, despois de analizarlo, decir que sí, que todos cumplen estrictamente a legislación, pero que tiñamos que facer unhas referencias moi importantes en como se cumple. É dicir, non é o mesmo que nos atopemos no frontal dun produto, dun envase, pois a denominación do produto dun xeito moi claro,
ou que esa información teñámola que buscar, aínda que ben, pois en letra moi pequeniña na parte inferior do envase ou nun lateral. Eu sempre fago a mesma reflexión para que os espectadores se fagan unha idea, que se vexan a sí mesmos en calquera supermercado pois collendo un produto, dándolle volta de arriba a baixo ou de dereita a esquerda e intentando atopar esa información. Xa digo, todos aproban, hai diferencias en canto que esa accesibilidade ou claridade na información. E despois quixemos saber un pouco tamén como estaban facendo os deberes, os grupos tamén de distribución, esas marcas, de cara ao que se vai a facer obligatorio a plena aplicabilidade do Regulamento de 2011 da Unión Europea, que establece moitas novas mencións, entre elas pois as relacionadas co etiquetado nutricional, que moitos xa os coñecemos, de velo en determinados produtos, e información tamén sobre a composición plena dos ingredientes. É dicir, moitas das veces nos quedamos coa dúbida, por exemplo, pois que inclúe un preve un determinado produto precociñado ou preelaborado, pero non sabemos a súa vez de que como está conformado, como está elaborado, que ingredientes ten ese outro ingrediente, non? Estas cuestións, sin embargo, xa marcaron diferencias bastante importantes entre os distintos grupos de distribución. Temos que salientar o caso de Eroski, o caso de Mercadona, que destacaban dunha forma bastante importante con respecto aos deberes que tiñan feito. Pero ben, destacaban para ben ou para mal? Para ben, pero no sentido estamos a falar todavía de mencións voluntarias, é dicir, que non se trata máis que un pequeno tirón de orellas para decir, vámonos poñendo as pilas porque o ano 2014, aínda que decembro de 2014 está a volta da esquina, en materia de alimentación pode parecer que é moito tempo, pero polo traballo que hai que desenvolver, quizáis o tempo poda ir bastante xusto. Dicía que Mercadona destaca para ben con Eroski e para mal, hai algunha cadea que se poida salientar? Non para mal, marcas. Lembramos que o estudio facía referencia a marcas de distribución e quizáis pois, nos deixou un poquinho así, non vamos a decir descontentos quizáis, non? Marcas de distribución de grupos que operan en Galicia, de grupos galegos, como era o caso de Freud, ou marcas que se comercializan en Gales. Digo que se comercializan porque non son marcas do propio grupo, no que, obtiñan unha peor puntuación quizáis pola non inclusión todavía de mención. Sei que son voluntarias, por iso fixemos esa clara distinción nun primeiro momento do que é obrigatorio, que todos cumplen, e do que é voluntario, pero que temos que valorar sí ou sí porque se trata de información ao consumidor. Desde logo, como organización que os representa, todo o que sexa mellorar ese aspecto a hora de comercializar produtos e servicios é moi importante. Mas imaginamos que os afectados tomarán boa nota, porque se os consumidores están expresando as súas queixas, pois obviamente é un valor engadido, non, tamén para eles. Eu creo que sí, creo que realmente estes estudios normalmente, aínda que poda haber opinións para todos os gustos, e eu respetarei nas todas, o que realmente creo que sirven é para que se coñezan, para trasladalos, para que os operadores podan tomar nota e actuar. Moitas das veces, cos propios estudios obtemos información que pode quedar na nosa man decidir como a utilizamos, sobre todo cando falamos de incumprimentos. Sin embargo, creemos que non é a forma, non necesariamente a forma, salvo que estemos a falar de incumprimentos moi serios, evidentemente moi graves, e que poidan causar un prexuízo rápido, un prexuízo significativo e importante aos usuarios. Pero cando falamos, un pouco da forma de facer as cousas, cando se cumple, pero se podería mellorar, creo que estes estudios, repito, sirven un pouco para concienciar da necesidade de mellorar. A fin de contas, os consumidores todos somos clientes deses grupos e seguro que todos eles teñen moi claro que debe mellorar a información. Embargante, se me permites, hai un aspecto no que creo que se están a facer as cousas xusto de forma contraria. Voume explicar. Ás veces a información, digo, é moi importante, pero a veces o exceso de información ou unha información non de todo clara pode conlevar xusto o efecto contrario. Isto me a referir en materia de alimentación aos alérxenos, a inclusión de componentes ou de ingredientes alérxenos. A legislación hoxe obriga a sinalar se un produto contén algún dos ingredientes alérxenos, certo? Ata aí non debería haber maior problema ata que ahora que empezamos a realizar este estudio e podemos analizar distintos envases, nos empezamos a topar expresións ou declaracións que están demostrando que, lonxe de pretender informar ao consumidor sobre a composición real dun produto, parece que están máis dirixidas a cubrirse as costas por parte dos fabricantes en orde a eludir posibles responsabilidades que se puderan derivar de algún tipo de intoxicación. Por exemplo, expresións do tipo pode conter
calquera dos 14 alérxenos, ou incluso algunhas que todavía son moito máis extrañas, como dicir, este produto foi elaborado nunha planta de procesado na que pode haber trazas de... A verdade é que isto está creando tal inseguridade que seguramente aquela persoa que teña calquera tipo de alerxia ou mesmo intolerancia moi probablemente dirá, bueno, pues, ante a dúbida non vou a mercar ese produto. Gústame destacar isto porque son 4 millóns, máis de 4 millóns de españoles os que padecen algún tipo de alerxia alimentaria e están vivindo unha situación na que se está cercenando dunha forma moi importante o seu dereito á elección, porque non se lles está permitindo consumir determinados produtos que quizáis poderían ofrecerse con total seguridade se por parte de quen nos pon no mercado se adoptase algún tipo de estrategia ou de política de análise, por exemplo, do produto final e poder afirmar con rotundidade se o produto contén ou está exento e libre de determinado componente alérxeno. E iso terá que facerse obligatoriamente, non? Sí, eso xa é obligatorio. As únicas variacións que se experimentan conforme a nova normativa é que na relación de ingredientes se destaque con unha tipografía diferenciada a súa inclusión. Pero máis alá diso, o problema é que non hai unha regulación estricta e clara de cando se debe indicar. Si o contén, evidentemente, pero repito, o problema é moito máis grave. É dicir, estamos cada vez atopando máis situacións na que non se afirma pois daquela outra maneira que pode ser susceptible. E, de feito, cada vez máis produtos. Bueno, pois remátase o noso tempo do preguntoiro, non podemos afondar sobre máis asuntos porque xa sabemos que, dende logo, todo o que teña que ver co consumo sempre hai moitos temas que tratar. Miguel, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe. Moitas gracias a vos, como sempre. Pois ata aquí chegou este preguntoiro, pídolles que sigan pendentes da actualidade a través de calquera dos medios do grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.